Tras la súa aparición estelar en Non sen o meu barco, únense a nosa tripulación Camilo e máis Paloma, os dous Robinson Crusoe cos que toparon Sara e Adrián. Como credes que será agora a convivencia? Se no anterior programa os nosos concursantes puideron gozar de tranquilas actividades, toca agora enfrontarse coa cara amarga desta travesía. Unha tormenta imperfecta, pois non está George Clooney. Serán capaces de capear o temporal? Quen non coñece o de ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van? Pois os nosos concursantes, que non o debían ter moi claro antes de embarcar. Logo dunha viaxe na que o timón foi máis difícil de manexar co baúl da Piquer de Sara, a cara dos nosos concursantes xa o di todo. Arriadas as velas, toca volver a traballar e se cadra pensar en ir á procura de novos tripulantes. Para darlle a benvida aos novos grumetes, o seu eir de troula pola cidade de Viveiro. Xa o canta Rafaela. Festa, que fantástica, fantástica esta festa.